honras, nin falsas palabras, nin flores, nin cerimonias. Non quero raposos, nin ratas corporativas, que non me queira de morta, que non me quixo de viva. Para cando eu morra, non pido máis que partir, plena de amor, ca boca chea de rir. Quero que me queiras e amarte sen miramentos, nada máis os dous espidos, sen firmas nin sacramentos. Non quero baixarche o sol, nin tampouco a lúa, non quero baixarche o sol. Para cando eu morra, di este tema de SES, nos imos falar da liturxia da morte grazas a un proxecto que se chama Palabra e Memoria, un proxecto de investigación sobre o uso do galego nos camposantos de Galicia. O proxecto, enmarcado como unha iniciativa de educación social, está coordinado polo profesor de lingua galego-portuguesa Bernardo Penabade, agora xa penso que profesor xubilado do Instituto de Perdouro en Burela. Que tal, Bernardo? Como andamos? Moi boas. Moi bon día, moi bon día. Que alegría escoitar esa voz, efectivamente xubilado, e desde logo que boa idea de introducirnos con esa música da SES. Vexo que si airo como a min. Pois moi ben, si, hai que poñerlle un ton, aínda que pareza que imos falar dun tema, bueno, pois máis ou menos fúnebre, poderíamos decir, hai que poñerlle pois a alma e o espírito que dende logo ten a música de SES. Contanos, Bernardo, como naceu esta idea de pescudar aí nas inscripcións en galego nos cemiterios? Isto naceu como unha iniciativa de comunicación, unha iniciativa de didáctica, de pedagogía da lingua, máis de pedagogía sobre a realidade, sobre a vida mesma. E este é un proxecto, aínda que toca de lado a morte, é un proxecto de vida, é un proxecto, ademais, moi vitalista, porque está centrado non nas persoas falecidas, senón nas persoas vivas que lle puxeron eses recordos. Claro, claro. Certo que está relacionado coa morte, sí, mas é un proxecto cheo de vida. Claro. Mira, escoitándote, vou facer unha pregunta, igual me tomen un xardín, Ti dime, se non queres respostar, dime. Non hai problema, vale, non hai problema. É que estaba pensando eu. O Bernardo seguro que xa ten o seu epitafio pensado. Non, en absoluto. E se fose, ao mellor, hai 20 anos, pois estaría preocupado por se me poñía en galego ou tal. Agora mesmo teño esa absoluta tranquilidade que sei que o van facer, entón non fago como o Álvaro Cunqueiro, porque o Cunqueiro, por que puxo o seu epitafio así? Porque, como lle pasaba a moitos outros, se el non deixase escrito, probablemente non tería un epitafio en galego. Claro. Entón, dedicaría toda a súa vida a escribir en galego, a darlle vida na literatura, mas cando el morrese, como lle pasa a moitísimas outras persoas, pois non lle poñerían o último recordo no noso idioma. Claro, isto significa tamén a lectura que podemos facer, que agora está moito máis normalizado, e que das pescudas que fixeches aí no proxecto dedúcese que a cousa vai a máis cada vez. Este é a crónica dun éxito anunciado. Por qué? Tamén porque se partía de cero. Partíase de cero en textos. E desde logo dunha mentalidade moi negativa. Entón, pois, desde o momento en que haxa un 0,5%, pois é un éxito porque non había nada. Entón, agora, pois, fíxese, estamos aí ultrapasando o 5%, entón isto eu nunca visto. Por primeira vez en todo o territorio galego, sexa unha aldea, unha vila ou unha cidade, pois o idioma está á vista dos ollos en todos os campos santos.
isto é unha novidade, é algo que non existía hai 10 anos. Claro, nunca tal, co cal, pois sempre medrando. Bueno, un factor clave deste proxecto Palabra e Memoria é que é un proxecto aberto á cidadanía que medra grazas ao traballo de voluntarias como Alba Chantada, aquí sentada connosco no estudio de Radio Galicia. Como estamos, ben, Alba? Ben. Que ten Alba unha mistura así moi orixinal, farmacéutica e historiadora ao mesmo tempo. Sí, son aí unha cousa rara, pero sí. A ver, non son incompatibles. Sí que é unha cousa que, quero dicir, ao final, ser farmacéutica non che quita de que tamén teñas preocupacións pola historia e de aprender máis de outras cousas que non sexan a farmacia. Claro, e como caíches ti neste proxecto aberto á cidadanía? Pois eu polas redes. Un día viñe unha publicación e despois escribinlle un día a Bernardo e foi cando fun a investigar un pouco como estaba a situación un pouco nos arredores de Santiago. Eu empecéi por Arins, que Arins sí que o cemiterio vello pois foi así un pouco, pois non había nada. É pequeniño tamén. Pequeniño, sí. E despois sí que xa foi cando fun a Bando, a Laraño, e aí sí que as cousas cambiaban, sí que había presenza de galego. Entonces aí xa, pois xa vías un poquinho a luz, pero sí. É verdad que, a ver, os cemiterios máis pequenos e máis vellos pois siguen... Claro, están aí un pouquiño paralizados. Claro. Pero... Entón ti vas ao cemiterio, entendo que co móvil para facer as fotos, coa libreta, ou como faz? Cal é a logística do rexistro? Sí, eu levo libreta e móvil, entonces vou contando, en plan, vale, os que hai en castelán, os que hai en galego, para poder facer a proporción, e os que hai en galego saco a foto para ver tamén os epitafios que vai habendo. Así, polo menos tamén ver sempre hai algunha cousa distinta, hai moitos que se repiten, pero sí que hai algunha cousiña máis distinta. Claro, sí. Atendendo que nos contaba Bernardo, podemos decir que os orixinais fan o epitafio en galego, entón seguramente que haberá maior porcentaxe de epitafios máis orixinais precisamente en lingua galega. Sí. Que atopaches, que nos podes contar? Pois mira, eu anotei un que atopei outro día no Concello de Oroso, en Deixabre, que me pareceu a verdade moi bonito, porque, aparte que normalmente non hai epitafios que son como dúas palabriñas, non? Pois neste caso era longo, entonces sí que me parei así a anotalo. Era, deixaches este mundo rodeado da xente que máis te quería. Ti déchenolo todo. Nos agora teremoste para sempre nos nosos corazóns. Ben longo, claro. Sí, é longo. Non sei, a min pareceme que sí que non sei, este epitafio como que xunta moito que é o tema a memoria, o recordo, e que ao final a través dos epitafios é unha maneira de que nos comunicamos e que deixamos a marca do que foi esa persoa para nós. Hai plus de originalidade, Bernardo, en galego? Sí, tamén é lógico porque inicialmente en galego pois estaban postos única e exclusivamente por persoas con formación media superior. Entón, pois había moitas referencias aos clásicos da literatura e había tamén moitas creacións literarias propias. Agora xa non é tanto así, porque, claro, agora divulgouse moito máis, entón hainas moito máis convencionais, claro. Non é igual cando hai un 0,5% como agora que se supera o 5%, ou lugares pois en que se alcanza case o 40%, porque a distribución ao longo do país é moi diferente. Hai sitios que están por debaixo do 5%, mas hainos de case o 40%, ou 30 e pico, ou 20 e pico por cento, ou 18%, en fin, que hai nos sitios en que hai máis, pois o número das convencionais é moito máis elevado, claro. Como ten que ser, son cousas da estadística. Alba, como te organizas para acudir aos cemiterios e sobre todo tamén cando a xente, pois ve entrar a unha rapaza forasteira no cemiterio da parroquia, pois como recibe a túa visita? Seguro que tiveches algunha anécdota. Sí, a ver, sí que me pasou. A ver, normalmente están baleiros, a verdad, pero sí que hubo un día que me tocou unha señora que estaba ali limpando e claro, veume ir dando a volta a todo o cemiterio e estaba me mirando así con cara de, esta rapaza que fai aquí, no? Expliqueille un pouco e quedouse así un pouco, así como un pouco recelosa, pero sí, ben, non é un proceso fácil.
fácil, sí. Que che queda por visitar no entorno de Compostela ou, bueno, dos concellos de Ames, de Teo? Claro, aínda nos queda por facer Boisaca, porque Boisaca era unha cousa que falaba outro día con Bernardo, deberíamos ir varios, porque ten bastante para mirar. Pero sí que a miña idea era seguir, pois, bueno, quedanos aínda algúns concelliños do entorno, entonces, bueno, ir mirando por aí, e tamén en Ourense hai varios concellos que non temos nada visibilizado, entonces tamén, o mellor se algún día podo ir ata ali, tamén mirar por aí. Claro, haberá que ver, Bernardo, o rexistro agora e despois nuns anos tamén como vai evolucionando. Hai varios sitios en que fixemos unha comparación anual. Lóxicamente, pois, nas 3.771 parroquias non poderemos facer iso, mas xa non é pequeno o número de cemiterios e de concellos dos que temos un control periódico. Normalmente anual, aínda que, claro está, pois, ao ser esta unha iniciativa aberta, pois depende da disposición de tempo das persoas que colaboran. Claro, bueno, pois... Desde logo a evolución é moi positiva. Claro, se a partir desta conversa nacen por aí voluntarias e voluntarios, pois non teñen máis que contactar con vos a través das redes sociales, Alba, entendo? Sí, eso, que en calquera momento que nos escriban ao Instagram ou ao Facebook e sin problema, en plan, se queren ou se teñen algunha dúbida ou dicirnos, mira, pois atopei isto, o que sexa. Bueno, pois telos a vosa disposición. Bernardo Pena Abade, alma mater deste proxecto, moitas grazas por estar connosco aí no Ipor e Santiago, graciñas. Moitísimas grazas a vos, un saúdo para toda a audiencia de Radio Galicia. E Alba Chantá tamén, grazas por achegarte a emisora e nada, seguimos aí pendentes das vosas pescudas, vale? Graciñas a vos por convidarnos.